Antes, aquí vamos los de Tuna, cuatro mozos arrogantes. Por este camino hay pedras, yo también voy de Samanca, las hermosillas que hay ahora parecen palomas blancas. No te cases con ferreiro, que es muy malo de lavar, cásate con un marinero que vean lavado do mar. ¿Vai ou non vai? Muy bien. É unha artistadora. Esta noite vi máis la outra e máis la outra pasada, miña pereiña nova, como queda chabanada. Ay, la, la, la.